coche espétase contra o salón dunha casa en Vigo e acaba levando por diante a persoa que vivía ali. Pero non foi o único caso. Nas últimas horas, outro turismo acabou encaixado contra o muro dunha vivenda en Gondomar. Cales foron as causas? Espetados. Hoxe no termómetro. 12:49 minutos, seguimos aquí en directo no termómetro. Pois saben, dous sucesos case paralelos na provincia de Pontevedra, en Vigo e Gondomar. Situámonos neste último concello. Claro, que imagínense vostedes o susto pros que estaban no interior da casa, Alba. E que imaginade o estruendo, compañeiros, dun coche pois petando contra ese muro que estabades a ver en imaxe completamente destruído. Beatriz, tremendo susto, non? Que tal? Moi bo día. Hola, bo día. Pois sí, a verdad que foi un susto bastante grande, sí. Pois iso, eran as 7 da mañán, bueno, escoitamos que como que temblaba a casa, pois era o coche que dera primeiro contra a casa e logo contra o muro. Que foi o primeiro que pensaches cando escoitaches o golpe? Pois a verdade, o primeiro que pensei foi un accidente, pero porque estamos moi acostumados a que pasen estas cousas aquí. Claro, que é unha estrada pola que pasan, hai moito tráfico, non? E tamén pois non pasan tampouco a velocidade que deberían. Efectivamente, non pasan a velocidade que deberían, isto está delimitado a 50, e bueno, pois a 50 non van. Entón, pois xa temos moitos accidentes normalmente, é unha cousa que suele pasar bastante a miúdo, non todos os meses, pero cada X tempo sí que suele pasar. Fai 4 meses ou algo máis, hubo outro máis arriba, entón... Xa estades acostumados, desta volta xa estábamolo a ver, o coche que petou contra o muro, que quedou pois completamente desfeito. Non sei se nos poderías explicar un pouquiño como foi o accidente. Sí, pois iso, nos estábamos dormindo, escoitamos un forte golpe, temblou a casa, xa nos levantamos correndo e cando saímos á ventana xa vimos o muro con todas as pedras caídas e o coche pois aí no medio da estrada atravesado. Bueno, saímos correndo porque podía estar a persoa atrapada no coche ou podía haberlle dado algo, bueno, non sabemos cal era o motivo do accidente, entón, bueno, pois salimos con prisa e eu cando cheguei aquí xa vin que o chaval estaba fora do coche, entón, bueno, pois iso foi unha suerte, a verdad. Por sorte foron só danos materiais, dicíasme ti tamén que por sorte petou aquí primeiro contra a casa porque senón se chega a caer o coche para baixo podría ser peor, non? Efectivamente, se ese muro non é moi grande, non é un muro fuerte, entón se non chega a dar primeiro contra a fachada da casa, pois seguramente hubiera caído a parte de abaixo e se hubiera matado casi seguro. Pois moitas gracias, Beatriz, compañeiros, xa vedes pois o tremendo susto que levaron aquí en Gondomar, que por sorte quedou todo pois eso, nun susto. Por sorte, grazas Alba, pero que ahora trasladámonos a Vigo. Un suceso moi parecido. Desta volta, o coche rematou case literalmente no salón da casa dos afectados. Rocío Padín. Sí, compañeiros, o que parecía un día tranquilo rematou nun susto maiúsculo. Por eso nos hoxe quixemos vir ata aquí, ata o punto onde sucedeu todo, para falar con Domi. Moi bo día, como estás? Hola, bo día. Bueno, un pouco mal. Mirando este matrimonio maior que non ten axuda, están os dous fatal. El non sei se non teremos que levar outra vez a Fátima, porque está da perna, non pode case andar, está ainda na cama, e ela, cos problemas que ten, está super nerviosa, e xa miras como quedou todo. É un matrimonio maior, e é un coche que sei que estaba aparcado aí, empotrouse, apareceulle no salón o señor encendendo a chimenea e encontrou o coche encima. Xa están ver vostedes que non teñen parede, agora mesmo que hai do outro lado é o salón, e con noscos pois está Domi, que é a persoa que lle bota unha man, e claro, entendo que nese momento o susto dela foi maiúsculo, non? Bastante. Ela está fatal. A pobriña non dormiu en toda a noite, me dixo que eu vin ás 8:15, estaba xa en pé, non dormiron ni nada, ela agora quedou un pouco así na cama porque a perna non pode movela aínda moito, e a ver como vai o día. Como vai respondendo, porque entendo que onte xa foi aos servicios sanitarios. Levárono moi ben, portáronse moi ben, sei que a policía todo moi ben, e levárono a Fátima, trouxeronos sobre as 6 da tarde, pero bueno, a cousa é unha persona de 86 anos, e ela 80, e o susto xa podes entender. Levámoslos novos, imagínate un matrimonio maior.
De momento aquí vemos que xa o que é a valla da casa e ao que era a parede está casi restablecida. Por dentro entendo que o que lle está entrando agora é moita humidade, non? Sí, sí. E a suerte que tuveron que deron cun equipo de 3 profesionales que en 2 horas prepararon a vallada toda esta para que non lle entrara, claro, de noite nin frío nin nada, nin que pode entrar ya a coller as cousas ou roubarlle, porque é o que hai nesta vida últimamente. E como crees que vai evolucionar agora a situación? Ahora depende entre os seguros, eso xa... E que eles estén ben, non? Que é No, o máis importante. o que me importa é que eles estén ben, porque para min son como se foran meus avós. Levo moitos anos con eles, veño todos os días, e para min como se foran meus avós. Pois Domi, moitísimas grazas por atendernos. Xa Gracias están a a ver a vos. situación na que se atopa agora esta vivenda e sobre todo o matrimonio octoxenario que vive dentro. Que tamén que tremendo, vaya susto. Grazas, Rocío.